Como xa vos repartiste lo descoñecido entre vós, eu pedirei que sexa recibido na tenda do meu pai. Eu non sei desas cousas. Pero sei que a montaña treme cando Deus está ali. E tamén a terra. E a nube ponse da cor do lume. Ningún home puxo o pé nas terras prohibidas do Sinai. Pode acaso un home xulgar a Deus? Non, Moisés. Non podemos saber as súas razóns. Nin sequera Ismael sabía que Deus o levara ao deserto para ser o pai dunha nación. Ti falas como a un príncipe e pelexias como a un guerreiro. E hai o rumor nas caravanas dun gran señor que foi expulsado de Egipto. Meu pai ten moitos rebaños e ningún fillo para os atender. Acharías paz no teu espírito, Moisés, nas nosas tendas, baixo a montaña sagrada. Non vou ser exposta como unha mercancía calquera, nin diante de Moisés, nin de ningún outro home. Moisés! Hai un home entre as ovellas! Alí no burato, detrás da rocha. Moisés foi á terra prohibida para recibir a lei de Deus.